Xa que vexo tan preocupado ao Partido Popular, preséntome. Son José Ramón, ou Besteiro, como prefirades. Son abogado, pai de dous fillos a piques de rematar na universidade, e socialista, porque todo mo deu e todo lle debo á educación pública. No peor momento da miña vida, cando me acusaron falsamente, aparteime da política para non prexudicar en nada. Es una persona que conozco hace 10 años, confío en su inocencia. Renunciar a ser candidato a la Xunta de Galicia pues también demuestra que es un político que asume en primera persona esa responsabilidad. Cando se demostrou aquela injustiza, 7 longos anos despois, regreso a política para dalo todo e onde faga falta. Por qué? Porque en Lugo, como en Galicia e España, xogámonos moito nas próximas eleccións xerais, avanzar ou retroceder. Porque Feijóo e Abascal, que son o mesmo, votaron en contra de subirlle a pensión aos teus avós, dos dereitos da túa irmá, de abaratar a luz na casa ou de baixarlle o prezo aos alimentos básicos da túa familia. Ameazan os avances conseguidos por Pedro Sánchez para a maioría social do noso país. Por iso, para frenar as dereitas e camiñar cara a mellor España, toca dar un paso adiante. Dá ese paso adiante con nós.